A Consellería de Emprego está realizando unha rolda de visitas polos diferentes polos de emprendemento postos en marcha pola Xunta de Galicia no territorio autonómico. Hoxe tocoulle a Carballiño, onde estivo José González acompañado por Marta Mariño e Manuel Pardo. Sobre as cifras de paro do mes de xullo que se deron a coñecer hoxe, hai un 0,03% menos de persoas nesta situación na provincia con respecto ao mes anterior. Se retrocedemos 12 meses, son 760 empregados máis. Segundo o Servicio Público de Empleo, hai 5.890 homes e 8.265 mulleres desempregadas en Ourense. Deles, 619 son menores de 25 anos. No resto de Galicia, en cambio, sí que aumentou lixeiramente a cifra de parados. Por sectores, os que máis melloran son a agricultura, a industria e a construción, e amosan peores datos o sector servizo e as persoas sen emprego previo. Galicia non só son as cidades, que é unha parte importante, sino que tamén é ese conxunto do territorio. Decidimos, pois hai xa máis de 2 anos, colocar estes polos de emprendemento no territorio para poder axudar tamén ese emprendemento rural, si queren, ese emprendemento no territorio que nos permita chegar, como digo, a todas as partes de Galicia. Temos 14 polos de emprendemento, 4 deles aquí en Ourense, pois este atende, evidentemente, o Carballiño, pero tamén a comarca do Ribeiro, e eu creo que as cifras pois de emprendemento están sendo moi positivas. Levamos atendidos máis de 2.200 proxectos, aquí neste casi 130, proxectos de todo tipo, pero en todo caso pois o que reflicten é un dinamismo, un gran dinamismo por parte dos galegos e das galegas no que se refire ao emprendemento.